O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, asistiu ao primeiro dos actos que levará adiante durante todo o mes a Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas para conmemorar o Día Mundial destas doenzas que ten lugar cada 28 de febreiro. A iniciativa presentouse na Praza da Mosqueira e, ademais de inaugurarse, unha iluminación nocturna especial que dará visibilidade a estas afeccións. Contouse cunha actuación musical, coa que dar comezo a un mes cheo de accións enfocadas a dar a coñecer algunhas das máis de 7.000 enfermidades raras que existen. As accións comezarán o xoves día 20 no Vello Cárcere, cunhas xornadas de sensibilización no ámbito educativo. O día 25 instalarase unha mesa informativa na Praza Maior e xa o día 28, a última xornada, Oula acollerá unha mesa coloquio onde se analizarán o cribado neonatal e a importancia da xenética, ademais de realizar un percorrido polo adarve da muralla, a lectura dun manifesto na Praza Maior e outras actividades de clausura.